O que parecía que ia ser unha noite pasada por auga finalmente converteuse nunha festa de San Xoán que os taboadeses non dubidaron en celebrar coa particular sardiñada e touciñada que se fai para os asistentes antes de prender o prato estrela da noite, a fogueira de San Xoán. O Concello de Taboada optou por facela detrás da casa consistorial, mentres que outras parroquias como a da Torre ademais tomaron iniciativas como a de facer unha cea na que os convidados puideron degustar dende sardiñas, touciño ou empanada ata doces caseiros e completado coa barra libre de licores polo módico prezo de 13 euros. Ademais, non dubidaron en acollerse aos tradicionais ritos da noite de meigas para desfacerse dos malos augurios e traer a boa sorte, xa que o lume purifica e nel reflectimos os nosos desexos, así como de lavarse a cara con rosas impregnadas no orballo da madrugada para estar guapos e guapas o resto do ano. Que isto funcione é outro tema, pero tamén nesta parroquia optouse por acompañar a queima o compás do dúo Nexus, que amenizou unha noite de meigas pasada por auga, pero que se prolongou finalmente ata as 4 da mañá. Coruxas, coruxas, meigas en busca.